Bueno, Luisito, ¿qué tal estás? Comienza el podcast. Arranca, arranca el Se podcast, puede por venir. fin. Llevamos un mes maquinando en esto para que por fin hoxe, ¿qué día hoxe? ¿9 de marzo? Puede ser, 9 sí. de El marzo, domingo es 12. ven entrado por la mañana perdiendo clase. Aquí estamos, primer episodio de Zapatillas, Luis. ¿Qué te parece, tío? Llegó. Llegó, por fin, ¿eh? Pero diréis vos, ¿por qué carajo vos chamades Zapatillas y no vos chamades Diego Luis? Pues la respuesta está aquí, señores espectadores. A ver, tiene varias opciones la respuesta. Ah, es verdad. O sea, esta versión. A ver, vamos a contar. Uy, va gallo. Dos socios. Una de ellas. De una vez fuimos a esperar a Lucas Pérez para sacarnos una foto con él, ¿verdad? Sí, fai Un mes, un más o mes menos. o so. Bótalle, más o menos. En un E temos a escaparate. foto. E temos a foto, que de feito. Ahí tenés. O rollo foi que estábamos Luis y yo esperando e que deime mirando un escaparate dixenlle a Luis, zapatillas, ten que ser o podcast zapatillas, ¿verdad, Luis? Escaparate dunha tenda de zapatillas da calle Real. Sí, da calle Real, estábamos ali e tal. Aí foi como en teoría surgiu unha primeira opción. E a segunda opción, cale? Logo, a segunda opción que axuda a que sea nome, que falles moita graza eles dous, é que o parque no que eu empecé a sair, a facer o botellón previo a sair, chamase Zapatillas, porque hai unha zapatilla pintada xigante. Está ben, así Entón, educando a pues, población, ¿verdad? bueno, é lo que hai o que hai. E hoxe para abrir, tenemos a un tío que mola, ¿eh? Hoxe temos a un tío que lle dá a todo, tipo. A verdade é que vai, dáselle ben todo. Cantante e director artístico da Orquesta Cinema. CEO de Celma Pro, colaborador da Liga dos Cantantes e presentador do programa do Verán pola Tarde, o Quen Canta Aquí. César Romero. Así, para empezar, xa damos la benvida, que creo que ademais, espera, que... Hola a todos, vamos a abrir a ver Espera si... aquí. Creo que vengo a desayuno. Tanta emoción tuve que se me quedaron os papeles. Ángel Casegado, era, ¿no? Sí, ¡oye! Saluda, saluda. Saluda, sorpresa. Faltaba un pie de micro. Bueno, logo. Bueno, pues déxame decir polo menos. Que digo, bos días, boas tardes. O que queiras. Habrá xente que ve isto polas mañás. Xente polas tardes, xente Polas polas tardes. de reenganche Xente que non o tamén. vea. Xente que non o ve tamén. Vai liada me metiches aquí xa para empezar o primeiro Sabe. día. Hai que traballar, chaval. Non, aínda non quiten as zapatillas. Tuve De que pedir verdad. unha chaqueta e vir para aquí. Que che parecen as zapatillas de César? Bastante top, Seña, eh. seña, Logo vamos facer un seña, concurso de cal é a mellor das tres, eh. Aí vai haber ranking. Vai haber Sí. ranking. Pero a ver, de que trata isto? Porque eu estou aquí, lógicamente, gracias pola invitación, gracias por invitarme a vosa casa. Sí, bueno. Non sei, entre comillas. Entre comillas. Sí. Casa alquilada. Pero, nada, aquí trouxen a miñas zapatillas, son un as que me regalou a miña nai por Buf, Reyes. eso suma puntos, eh. Sí. Eso son as mellores zapatillas do mundo. Eso Que son? Que é o Nadal sin un regalo dunhas zapatillas ou dun gallumbus dunha nai? Calcetines, eh. O trío Calcetines da morte. tamén, eso Pois non falla. Se facemos segunda temporada, en vez de chamalle zapatillas, chamamos calcetines. Calcetines. Pero Vamos. zapatillas ou pantuflas, tamén podía ser. Pantuflas tamén. Porque Zapatillas si ten faláramos máis gancho. Pero é o nombre máis comercial, joder. Zapatillas Zapatillas, máis comercial. Aceita Pero que se da. falaríamos con Esther Estevez, o mellor di que eso non é Témolo que galego traer un día. romántico. Temos que traer un día. Esther Esther, tens que vir por aquí. Exactamente. E facemos un vídeo porque seguramente Zapatillas teñen unha traducción mellor ao gallego. E Sí. zapatillas a todo isto. Esos son estos zapatillas de verdad. Bueno, depende. Depende O do día. Foi Para unha nova adquisición. pa gravar os podcasts, sí, son as miñas zapatillas. Para andar pola casa, non. Ah. Non, porque teño colores e quero de momento ser Claro, imparcial. guardalos. Son dun Ah. equipo de deporte. ¡Cala a boca! Vale, Te vale, quieto. vale. O Bueno, sea que, o para, sea que, o para... sea que, perdón, o sea que es un poco falso o look de hoxe, ¿no? Sí. No te, o sea, está genial. Sí. Se pillaron unhas así O elegantes. look fantasmita, con as zapatillas así, a xogo co logo. Digo, mira, pues están limpas y tal, no, acabo de coller. Ah, vale, Sí, perfecto. fongo ante o Muy bien, chino muy máis cercano. bien. As máis 7 euros, baratas. 7 euros, 7 euros. Aí Perdón. están. De feito, teñen aquí a marca, vou na tapar que non quero facer promoción. Marca de... Bazar Loli. Qué problema. Bueno, para comenzar, queríamos saber un poco de cómo chegaste ti hasta aquí, porque eres una persona relativamente xove. Sí, bueno. Relativamente, bastante xove para estar donde estás. Entón, queríamos saber cómo comenzaste ti no mundo audiovisual. Mira, no mundo audiovisual eu sempre falo da mesma etapa. Para min, xa dende pequeno gustaban as cámaras de fotos, destas compactas, as As míticas. Polaroid. Xa non as Polaroid, sino as míticas estas Canon que había que Sí. encendías e tía, eran así compactas e tal.
A miña avoa regalou-me unha para sacarlle fotos e vídeos ao meu irmán cando ele empezaba nas orquestas, imagínate. Hostia. Cuidado. Pero eso, empecé así a facer fotos e vídeos e tal, algunhas cousas. E claro, no momento no que no instituto que estaba eu, que era aí en Pastoriza, en Arteixo, foi o primeiro instituto de Galicia que meteron os ordenadores portátiles. Que se podía estar. Os claro, míticos que subvencionaba a Xunta. Os de Dell, os míticos de Dell. No meu caso, fomos a primeira clase foi a miña. E de que ano estamos falando, máis ou menos? Pois agora de memoria eu tiña agora non me acordo de memoria, pero é un primeiro, un segundo da ESO. Buah, 12 anos, sí. 12, 13. Sí. Dios. Fai moito. fai media vida. Xa, si non, non. Bueno, pero tampouco é tanto, que estamos falando de 2000... Aquí 15 anos. Sí. Mais ou menos. Pero claro, para min aquelo era... eu non había visto un portátil na miña vida. É certo que estaban subvencionados, aí foi un esforzo dos pais, neste caso, pero eu... Adiós, Ángel. Hasta luego. Un placer. Ángel. Foi un esforzo grande dos pais e de creo que fora incluso Fundación Amancio Ortega. O sea, fora unha historia que non olvidarei jamás, porque eso, para min, facer o primeiro PowerPoint, facer o primeiro vídeo de Movie Maker, facer o primeiro montaje en GIF, que era o único rollo que era, sabes, así gratis e tal. E bueno, pouco a pouco foi a cousa ligándose unha con outra, unha mellor cámara. Empecé a traballar e comprei un ordenador, o meu primer Mac, que para min foi algo increíble. E bueno, así, vai un crecendo, ao final ten, pues, unha empresa que se dedica a eso, que estou moi orgulloso no momento no que está, porque está en pleno auge, digamos, porque a idea comezou fai uns anos, pero hasta este ano concreto non pudemos meterlle toda a carne ao asador, e parece que está xurdindo, pues mira, todo o que na miña cabeza se imaginaba, pues, aínda mellor, porque no momento que te xuntas con xente que é creativa e que cree en facer cousas de construir, bueno, eso non ten fin. Así que, bueno, a ver. E como se cheveu esa idea a cabeza de hacer unha pro? Estabas un día dormindo e dixo, va, pues vou crear unha empresa. Pues mira, bueno, ti me conoces un pouco. Sí. No, na velocidade... Creo que sí, eh. Quéreme sonar algo. Quéreme claro, sonar na velocidade de cousas que me gusta construir, digamos, nese concepto gusta de moito. Entonces, o rollo foi... Estaba na orquesta, digo, teño que facer merchandising, e iba unha empresa, facía merchandising. Teño que facer os carteles, iba unha empresa, imprimía os carteles. Teño que facer non sei que. Al final dixen, mira, facemos tantas cousas, e facémolas nós. O sea, podemos incluso invertir un pouco en maquinaria e xa cerrar o círculo, digamos. Sí, sí, sí. E foi un pouco esa pedrada. Falei con dúas personas, con dous socios, por eso se chama Celma, porque aí Celma ten código, un código. Que César, Luis Manuel, ¿no? César. Luis e Manuel, que eso non o sabe casi nadie, o sea que se, ahora sí que se vai saber un poquinho máis. El Luis segue comigo na empresa e Manuel segue no meu corazón. Manuel que é o que ahora técnico de luces de Panorama. Nunca te olvidaremos, Manuel. Nunca te olvidaremos, Manuel. Sigue sendo a súa casa, o que pasa é que, bueno, ao final, na idea inicial que partiu, que era tiña moitas variables, si é certo que a que tiñamos da idea de onde estaba Manuel, pues, non acabamos de ver que fora coas outras, entón dixemos, vamos a dividir isto, vamos a centrarnos nesta parte e na outra cando nos dé as mans. Bueno, de momento foi unha boa decisión. Sí, o sea, todo isto a máis foi unha decisión falada, así, eu creo que tal, cual, pois estou de acordo, sabes? Como crear unha empresa entre amigos? Pues porque mira, a priori pode parecer algo así interesante. Vou dar outro dato peor aínda, máis heavy, crear unha empresa cun sogro. Tantas cousas que poden sair mal. O refrán este de non teñas a familia cerca, César colleu, pasou unha por aí e dí, venga, por fan unha empresa con sogro. Traballando con un irmán, facendo unha empresa con sogro. No, aí, moi ben. Porque ademais, a xente, cando as cousas están claras, eu sou unha persona que a mí me gusta ter todo moi claro desde o principio. Que non hai confusión, porque ao final as confusións é o que destruye todo. As cousas medio ditas, tal. No, mira, vamos facer isto. Sí, non. Gústache, non, tal... Pois agora xa non me gusta, pois falalo todo en todo momento, porque senón sí. Hai malos entendidos, eso que non pode pasar. Xa. E de Celma Pro a cinema. Que cinema queda pouquiño para que se arranque, ¿no? Cinema está aí aí diante, detrás das cámaras está cinema. Xa temos aí o escenario montado. Parece mentira, pero sí. Están Dani e Rifón xa colocando a mesa de sonido. Dani e Rifón traballando. Sí. Pois mira, comezamos o sábado pasado a facer o primeiro ensayo, pero nos levamos meses
preparando o espectáculo aí co noso amigo o do timbre e máis xente dándolle moita caña. Os arreglistas fixeron un traballo espectacular e agora estamos eso, ensayando e a punto de comezar, que sobre todo que a cantidad de hype que se está montando, sí, no, a verdade. Al final, como non sei o que tal estamos dito, a xente vai dicir, mira, xa non volvemos. Dixeron que era tan bo, ao final no. Bo, isto sempre fan igual. Sempre o mismo, agresivos que os, sempre tocan vals. No, pero sí. Hai máis emoción cada vez. A mí, dende que me introduciu Diego ao mundo das orquestas, hai como un universo paralelo dentro das orquestas. Máis amigos como a min, eh? Luís, acabo de decir a frase. A verben é un universo paralelo. Es que hai como todo un mercado de fichaxes, logo... O sea, a Liga Fantasy que non se corta. Ten que facer una. Hai que facer unha PTI, eh? Pues mira, idea para facer unha pro. Fantasy. Poñer huecos delantera, 4 metales, yo carallo, eh. Eso estaría guay, estaría guay. Pero mira, unha idea que acaba de salir así tonta. Canto, tú que precio sí, te poñerías? No, no, que precio te poñerías tú no Fantasy? Para que te fichan. Eu non teño precio. Oh. Son un as, Mira, egocentrismo todo. No, que va. Pues mira, a verdad que non o sei. A verdad que non o sei, porque lo que... Pero arriba ou abaixo? O sea, caro ou barato? Creo que top 3 de los más caros. Eres Mbappé. Horquilla. Mbappé perdiendo la Champions. Sí. Perfecto. Siempre, cojonudo. Siempre casi. Bueno, pues mira, queda esa idea apuntada, ¿eh? Sí. Está guay. Puede estar guay, ¿eh? Bueno, Liga Fantasy. Está guay. Sí. Ponemos sponsor, Zapatilla Fantasy, como dices. Zapatillas Fantasy. Yo, carajo. Patrocinado por aquí. Por Luis Armstrong. ¿Eh? Por el madrileño. A banda sonora do podcast vai non a facer sí. Tatangana. E El Padrino. Sí, pero en verdad, o nombre do podcast é unha canción de Dani Martín. É verdad. E vai non a facer Tatangana. Mira tú comparado con esta Navidad. Pero como se vive isto de dos fichaxes desde dentro da orquesta? Porque pode ser un cantante que este e diga, igual non me queren renovar, teño que ir mirando opcións. Ten que ser difícil para tamén a convivencia e tal. Sí, o sea, a ver, no meu caso, que eu sei de cada época, cada ano, si é certo que se fala coa xente, si queres que continúe ou non, trátase de falar pues, eso, no último mes ou dous meses antes de rematar a tempada para que o sepan, para saber as dúas partes si están contentas co traballo e se queren seguir. En o caso de que non, sí que é unha situación fea, porque realmente non lle gusta a nadie. Eso é como, no. Sabes? Sí, é como se si ten que ir Diego Mayo a devolver as zapatillas mañan. Claro, vos, tal... Non, que non me deron ti, que tus cabrós. Bueno, pois pues isto... Ai, agora teñemos que comer. Isto é parecido. Claro, é complicado. Normalmente xa situacións surden naturais, porque non é unha cousa de porque sí. Uh-huh. As cousas non se fan porque sí, porque ao mellor... Xa non é cuestión de caerse mal ou ben, é o mellor que na cinema, que é unha estética moi clara e ten uns conceptos moi claros, pois o mellor non encaixas porque a dinámica non che cuadra. Preferías unha cousa que viaxáramos menos, ou que estuveramos máis cerca da tua casa, ou que tocáramos outro tipo de repertorio. Sí, claro. En temas de ambiente, no noso caso, non suele ser así unha cousa desto de... Si que sei casos de haber conflictos, lógicamente, pero como en todos os grupos. Sí, relaciones persoais, son grupos, todas as familias, en todos lados. Pode pasar. Eu, nese sentido, considero mis recursos humanos, en cinema. Tambén o digo. O sea, son solo muy... recursos humanos. Mediador. O máis recente, o departamento máis recente que fago en cinema é o de recursos humanos. Falar que a xente, que todo o mundo este medianamente contento, se hai algún conflito, pues tratar de amañalo dentro día 1. No, vamos a ver si xerrá, si tal. No, a xente non sole arranxar as cousas. Sole tirar pa diante. Por desgracia, a xente é moi egoísta. Nesta época na que estamos máis. Sí. En plan, eu, e despois eu. Entón, claro, eso é un conflito para os grupos. Xa é un conflito, o sea, o primeiro conflito é personal. Porque non avanzas, a nivel a título personal non avanzas. Sí, quedaste aí e non hai un avance que digas ti, non, pois agora vou a crecer e vou a estudiar un pouquiño de guitarra para saber estas transicións, para cantar este tipo de cancións ou acompañarme cantando. Eso para min é ser culturizarse, ser un pouquiño máis culto en donde sea, na maneira que sea. Entón, pouquiño a pouco eres mellor persoa ao mesmo tempo. Para min me está todo entrelazado, non? Sí.
Sí, pero eu sinto que a xente da nosa idade tira un pouco máis por ir hacia adiante. Sí. Es decir, en vez ocupa de pensar no que, sí, exacto, por lo efímero que todo nas redes sociais. Pero o fácil, o máis fácil de todo é dicirte, mira Luis, pasou un mesto contigo outro día, perdona porque igual sentoute mal, pero non sei por qué. Me podes explicar? E ti, pois pues mira, pasou porque me dixeches isto, texto. Ah, pois pues, o mellor pa min unha broma que pa ti, non é o mesmo que pa ti pa min. Exactamente. Enquistas, e logo. Que dai xa non hai relación hasta dentro de 20 anos. Uau, acordaste tal porque sí. Me roubaches a carteira. Ah, pues, a verdade que non, eu uso non o fixen, foi non sei quen que caeu ali, preguntou e ti non estabas. Ao final, en revés atese todo que non pasou nada e a carteira sigue no mesmo sitio. Sí, sí, sí. Básicamente. Por non falar. Entonces, podemos decir que tú lle das moito valor ao equipo. Sí. Hostia, como liga. Pois pues sí, este ano a xira de cinema de valor do equipo. A ver, cinema é basicamente un proxecto meu, personal, a nivel estético, pero que trato de ligalo ca xente que está dentro do proxecto. Sabes, é unha cousa que eu trato de coñecer as personalidades, ver un pouco como son, e tratar de que cada un faga o que quere e sabe facer. Claro. Porque ao final, ti podes forzar situacións, de dicir, mira, pues, eu que sei, un exemplo, eu condutor de furgonetas non podemos ter na orquesta, sabes, porque non hai presuposto para ter dous condutores de furgoneta. Pois pues, a mellor é que falar con varios compañeros e dicir, mira, quen podría facer esta labor, non? Digamos, para entendernos, pois pues, un músico teria que conducir. Pois pues, hai veces que non queda máis motivos que facer, máis que tocar a trompeta. Tocar a trompeta é solo eso. Bueno, pois pues, en este momento non podemos estar para ter... bueno, vale, pero fora deses detalles pequenos, si é certo que a min o que me gusta é que a xente, que os bailarins que fagan os bailes, porque que mellor que un bailarín para facer un baile? Exactamente. Pois que os cantantes fagan o tema de as redes sociais e tal, porque ao final son o que o cliente máis demanda. Non é que non demande outro, pero que máis demanda. Pois é importante que os cantantes estén ao día que as redes sociais. Non sei, cosas así... É moi importante o equipo porque cada un facendo o seu, remando para diante, eso non é imparable. A hora de conformar este equipo, como chegas a cada contacto? É dicir, ti empezas con un núcleo de xente e logo esa xente vai aconsellándote a outra xente que coñece de estudos bueno, e tal. Eu teño máis que equipo en cinema, teño equipo en todas as facetas que fago na miña vida. Entonces, eu na miña casa, propiamente, a persona que convive comigo día a día, para min é o apoio máis grande que teño para todo. O sea, eu teño que facer ao mellor preparar unhas intros para un programa de televisión. A primeira persoa co que falo é coa miña muller. Mira, me pasa isto, me pasa outro, me pasa isto outro, me pasa tal, e me digo, ah, pues espera, pues podemos facer. Pero isto non é de ahora, é de fai moitísimos anos. O sea, Ángel Jasegago está en cinema pola miña muller. Sí? Sí. É así. Foi ela quen lle botou a ollada. Ah, conta a historia de como contactaches con Ángel, que é unha historia bastante curiosa. Pois mira, contactei con Ángel por Instagram, falei con él, e claro, mandei un WhatsApp dicindolle que si él iba estaba xa renovado para o ano seguinte en algunha orquesta, ou na orquesta na que estaba, e contestoume, non, pero unha cosa así, quedou así no aire. Pero este chaval non me contesta, que lle pasa? contestamo ao rato, perdona, estaba aí, acabo de entrar e salir do pase, o sea, en plan, entrar a cambiarse, contestou, cambiouse, saliu a cantar outra vez, volviu para fora, e claro, a mí foi unha cousa que me gustou moito, porque non hai como querer, sabes, facer as cousas. Ah. Uh-huh. Houve outras respostas desa mesma temporada que foron, vale, miro de hola, sí, bueno, si queres falamos, ao mellor mañá, porque hoxe teño unha cena. Sí. A ver, claro. Hai maneras e maneras de decir que mañan falamos. Claro. Entón, a min a actitud que tuvo Ángel naquel momento, para min marcou, me dixen, este chaval ten que vir. Non sei como canta, como non, pero si o tipo é medio bo, queda. Porque sí. Ao final é o que necesitas. Xente que, a mellor non son as estrellas do mundo, de cara á vista xeral, porque para min sí. As estrellas son estas, non as outras. E digo, vamos a ver como está. Chegou, xa chega coa súa guitarra, facemos a prova, porque nos facemos prova de Florentino Pérez, eres prácticamente. Un casting, sí. É un casting, entón a xente ven. Tranquilo. Non é un casting por xuzgar a ninguén, é por velos na súa zona de confort ou fora da zona de confort. Porque mellor hai xente que se encasillou nunha historia porque algún xefe ou algún pai ou mai dixolle que facía ben X claro. Canción. E o mellor o tipo que lle mola é Freddie Mercury, e non o está a facer. A ver, como tal? O Luis Astro. Exactamente. Ou el madrileño.
Pero claro, a mí me gusta beber velos crudo, non en aquelo, porque aquelo eu xa o vexo. Aquelo xa eu teño unha cousa que vexo, por exemplo, Ángel vino tocando a guitarra ali e co que facía, dixen, vale, este chaval vai facer isto, vai facer o outro, vai facer aquí, vai facer lá. Ese chaval, al final, o que lle dá é vida a todo o que toca, non? En especial, a Dondino. Porque a xente non se sabe que Dondino, que Dondino é a mascota oficial de cinema, cos anos, foi pillando tanto, tanto, tanto ímpetu na orquesta que é a mascota deste ano. Ahora é... No logo, non? Pois pues o ano pasado... Precioso logo, O tipo... Sí, verdad? Está guai. Se non o Diego... Como é o logo este? Ah, no, espera. Aquí. Ahí está. Está chulo, ¿eh? No sé si voy a entrar en lo plano. Creo que sí. Ahora, como no que entre en lo plano estemos editando. Bueno, pues si acaso, mira, ponémoslo aquí al lado de Macario, o jamón. Ponémoslo aquí. Ahí está. Ahí. Mira, ahora, fuera. Mira qué precioso. Pues bueno, sí. Quiero decir que al final, un chaval que entró para cantante, acaba siendo, pues, a mi llamada en dereita en prácticamente sí. Todo el proyecto que fago, de musicalmente falando, pues ahí está. O sea, al final es así. Falando de fichajes, tal y cual, ¿vai a haber alguna bomba este ano en cinema ou...? Pues este ano creo que vai a haber varias bombas. ¿Varias? Varias. ¿Xa non unha? No, varias. Vai a regresar alguien. ¡Uy! ¿El regreso? Hay un regreso. ¡Ojo! Cuidado, ¿eh? Muy querido. Buah, esto que llegó esta gente. Mira, ahí ves, quita veces. Hay un regreso. ¿Hay un regreso? Sí. ¿Hay un regreso? ¿Y qué más? Vai a haber una incorporación guay, la verdad. Una incorporación muy necesaria para seguir avanzando como formación. Volver un poco, digamos, a esa formación de cinco cantantes que teníamos antes. ¿Cinco cantantes? Que antes éramos cinco, el año pasado fuimos cuatro, incluimos las bailarinas este año. Pues veña, vamos a meter a tirar todo por la ventana, veña. Pues nada, leyendo entre líneas, ya sabéis que va a haber. Bueno, falabas antes de las intros del programa que recurrías a Eva, a tu mujer. Tú, ano pasado, presentaches en verán un programa por las tardes, na Televisión de Galicia, que encanta aquí. ¿Cómo te llega esa oportunidad? Pues llega por la vía de la Liga dos Cantantes Extraordinarios, que a primera edición fue un concursante, que fue una de las experiencias más increíbles que viví. Entre a tensión que había, máis o aprendizaje, máis a poñerse unha prova. Porque era a tua primeira vez na televisión pública? A título personal, sí. Eu a primeira vez que saí na televisión tiña 6 anos, creo, bailando en parella coa miña parella de baile daquel momento. 6, non, 9, 9 anos. Era un programa que se chamaba Gran Verbena, valorábanos Lito da Panorama, Jorge Ferre, máis Diana, que eran os tres cantantes de Panorama. Acórdame. E sempre lle recordo a Lito que puxome menos nota que os outros dos. Cada vez que o vexo, cago en día, Lito, xa che vale. Lito, tens que vir aquí, Lito, pórtate, jolín. Un día. Home, venme son de chegou o chaval, hombre. Sí, joder. A primeira vez fora esa con 9 aniños, con a miña compañera Cristina, que hasta onde eu sei estaba no Deportivo Femenil. Sí. Ostras. Xa, tamén falei con ela, para que veña un día, a ver se si pode vir. Pues estaría bien. ¿Qué más? Na primera, así rollo de orquesta, sí que o primeiro ano que estaba nas orquestas fue unha tele, pero así César Romero solo contra o mundo, sí foi ese primeiro ano na liga. No segundo ano xa me invitaron a ser copresentador, xa para mí foi increíble, plan, pero que fago aquí, sabes? ¿Por qué? Entonces, bueno, seguín aportando como sempre para sumar. O ano pasado non se fixo a liga, chamoume Paco Lodeiro, o gran Paco Lodeiro, o único, increíble, incomparable, que fenómeno de home, que maneira de sumar tamén, porque é unha filosofía, lógicamente, a outro nivel estratosférico, que non para nada no que estamos algúns, nos gustaría chegar a ter esa visión, sobre todo esa, ese cariño aos que veñen despois, porque normalmente non suele ser así, a xente non suele contarte... De feito, temos unha entrevista nos con Paco Lodeiro, increíble. Sendo estudiante, sen ningún problema. Increíble a capacidade, a amabilidade, a sí. Disposición a todo o que queres. Sí, porque hai xente que veixas que non, pois o ego invade un pouco.
Pero Paco é no, pura... Xente que non ten moito tempo e dices, dous estudiantes están conversando nesto, pois que falen con outros, sabes? Sí, sí. Estuvamos 20 e tantos minutos de entrevista que tiña que ir recoller a Paquiño, o fillo, aos campos... Pablo, eso. Os campos da Torre, é verdade que se portou genial con nós. O sea, que desde aquí, Paco, moitas gracias, hombre. Que levamos boa nota, eh? Un fenómeno. Sí. Porque levamos... era un traballo de era un traballo de universidade, non era porque, bueno, vamos a entrevistar a Paco porque queremos. Non, non, non. O sea, foi un traballo pero, de universidade. Pero a min dixécheme que isto era un traballo de universidade tamén. Bueno. A ver, podemos considerar pero, traballo igual, de universidade si buscale tachetes un pouco. Non, pero si paga a universidade, o traballo da universidade. UDC, por favor, si queréis traídnos así dous foquiños, tal. Unos micros novos. Espacio nos... patrocinado por la Universidad de la Coruña. Sería guay falar con algún profesor de la universidad. Sí. Pues sí. Para hacerle una... Claro. Sí. No, xa temos así, más o menos... Xa tenés la posibilidad de invitados, ¿no? Tenemos posibles planes. Qué que... Bueno. Entonces, qué bueno, así por cerrar ese tema de ese arco. Chamoume Paco pa eso, pa presentar o que encanta aquí, xunto coa miña amiga Laura Ñón. Aí estuvemos os dous. Laura Ñón, outra cara tamén da verbena. Unha crack. Sí. Laura Ñón é moita, tamén está ahora en Verbena FM dando fuego, con Valeixo tamén. Sí, ela conseguiu algo moi difícil, que salir da verbena. Que só, cuidado sí. Pa o universo paralelo que decías ti antes, sí, Salir da verbena é complicado. É como o agujero negro que te engancha. Sí, porque, a ver, é un vivir da música é difícil. Sí. A verbena consigues vivir da música na verbena. Si é certo que son bastantes actuacións, pero como lle pilles a volta o gustillo, é complicado salir. Sí, neso que sí que queríamos entrar. Tes tido xente, non só na orquesta, sino que coñezas ti, de que non dá aguantado o ritmo. Porque ao final, o pouco que sabemos nós, é un ritmo duro. Moi alto. Non coñecín a nadie, creo, así de... De que non aguantara un ano enteiro, quero dicir, pois sí. Deixo na mitad. Non o conheci. Para Macario, ten quieto. La lilo, la lolero, la lilo, la la. Oi, tamén pasa o xapón que tenga tamén. O hueso en blando. Sí. No, a verdad que non me dou conta ahora de igual sí, pero así de primeiro non me acordo de nada. Sí que é complicado. Oye, sobre todo cando hai sesión vermú, que eso é como a mili. As orquestas é facer vermú e noite, vermú e noite, vermú e noite. Sabes? Uf. Porque nos xa levamos varios anos que non facemos vermú. Pero... Cando había que facela, había que apertar o cu, eh? Cuidao, eh? Cuidao co case sen vermú. Despertabaste pronto para ir a tocar, acababas, dormías un rato, volvías, de noite tocabas, marchabas, ao día seguinte outra vez. Buah. Sí, precisamente iso que queríamos preguntarche. Tú crees que o traballo da verbena é un traballo, ponte, de estar dos 20 hasta os 40, ou é un traballo que se pode estender ao largo de toda a vida, vamos? Eu creo que se pode para toda a vida. O que pasa é que eu o que vou tratar de facer para que me dure sempre, porque a mí é unha cousa que me gusta, o mellor, lógicamente en menor medida, é que todo ten fases na vida. Entonces podes empezar, digamos, de becario, como todos os lados. Sí. Uh-huh. Ir collendo experiencia, xa pillar un cargo un poquinho máis potente. Uh-huh. Neste caso, pues, pode chegar a ser o encargado da orquesta ou jefe, dependendo de túas habilidades, e despois baixar do escenario, seguir xestionando a historia igual, e que o produto siga funcionando, non? E uh-huh. Chegar o momento no que cheques a unha edad que mellor tes que meter outra xente para ti xa non estar día a día. Así é seguir sendo, o sea, para min esa é a visión de estar sempre non cantando dende os 20 hasta os 80 anos. Non para manter unha orquesta que sea contemporánea, é dicir, que non se quede na música que estaba ben fai 20 anos, sabes? Claro, é que ademais no caso de cinema, para min eu teño a sensación, e digo así, eu teño a sensación de que xa estou bello para estar en cinema. Que va, sí. Que va, é a sensación que teño que va, actual. Porque, por qué? Porque o produto estámolo levando a unha clientela moi concreta, que creo que é moi importante cuidar, que desde os 0 anos, digamos, hasta os 30, 30 e algo, pero máis afinando, desde os 16 hasta os 26, digamos, os 15 e 25, digamos, un pouco rollo.
E claro, xa teño 31 casi. Entonces, non é que estea xa, pero eu creo que o produto ten que ir máis xoven, como está sendo. As bailarinas, os músicos que entran novos, cantantes, tal. Pero estás xa en proceso de sí. ir delegando funcións ou sí, o sí, que sí, gosta? Sí. Fai moito tempo xa. Sí? Sí, sí, sí. Vale, vale, vamos parar de falar de traballo, que a mí está xa entrando un cansancio de caralho. Como eres, como é ese Romero un día que non fai nada? Que non ten actuación, non ten que traballar en nada? Que supoño que tú sempre estás maquinando algo, claro. Pero un día que tes así claro. deitado na casa. Mi día ideal. Exactamente, o teu día ideal. O meu día ideal. Sí, exactamente. O meu día ideal sería descansar ben, desayunar con a miña muller. Café ou Colacao? Café. Ah, non eres do meu time, eh? Café con leite sin lactose. Sí? Sí. Tú queres? Tim café ou tim colacao? Eu tomo a leite sen... Leite tibio! Sen azúcar, se quer, eh? Decía sacar a vaca. Sen azúcar, sen quentar... No, fría. Quente sí, quente sí. Ten unha vaca ali no salón, yo carajo. No, carai, eu coñezo que toma os churros que non lle gusta o colacao, non lle gusta nada, os churros con agua, eh? Sí. Cuidado, que cada un que a súa pedrada. Va, para mí non hai mellor desayuno que un bon colacao. Bueno, colacao, Nesquik, Mercadona, o que sexa. A mí non hai como café con leite sin lactose. Sin azúcar ni nada. É que o café ten un sabor, non sei se... Ah, eu tomo moito café, sobre todo cando sei sí. con os meus pais, pero aquí... Dou fe, mañá... cada cambio de clase na universidade, ah, vas sí. a cafetería, pomo manchado. Debe estar o da cafetería e vean este que me pego 1,50€. Son bons, baratos, vano rápido. Como americadillo, as tres veces. Sale. Bueno, bonito, barato. Pois pues, pues, para min un día perfecto é estando coa familia... se ten algo relacionado coa música, sea ver algo ou escuitar algo, mellor. Se ten algo que ver con un deporte, tamén. Rollo Mollete. Xogar unha partidita de pádel. Mollete. Nada, dixo pádel. Mollete, que equipo é o pa ti o mellor? Que equipo de pádel? De pádel. El de Paquito Navarro. Paquito Navarro e Lebrón, cando eran os dos juntos. De fútbol. Sí. Vamos a ver, entrar en materia, que isto que lle gusta ao Salse ou que lle gusta? Yo soy del Madrid. Bien, vale, o sea, no está ben. Yo soy del Madrid. Pero... Y en el Deportivo... Bien. Ahí está. Vale, non somos tres copias en ese aspecto. Pero bueno, acepto que haya máis equipos e que lo intente. Que por cierto, vamos a intentar facer sí, un llamamiento, sí. ¿No? Es broma. Xa que a idea arrancou con Lucas Pérez. Que vos parece, bueno. Si sacamos un clip desto, subímoslo a Twitter... É que a xente faga magia. Claro, hombre, claro. Lucas, tens que vir ao podcast, oh, que estés chiqueado ao lado da casa. É verdad. É verdad. Pa, estamos, para que non o sepa, facemos o podcast... O lado do estado de Riazor. Sí. Está ao lado. O sea, que Lucas... En un vestuario, además. Sí, en un vestuario. Por las semanas facemos o podcast. Lucas, vente pa acá. Vente pa acá conmigo. Vente pa acá. Vamos a facer unha pregunta que... Vou pillarse un pouco máis. Ponte como queiras. Porque... Esta é a tua casa. Sí, sí, estaba... Bueno, o teu sofá. Meu non é. É dos dous. A rei da pandemia, houve unha, non sei, como unha especie de iniciativa de moitos xóvenes que empezaron a facer como... que foi como impulso para terminar as súas ideas. Como non sei se conoces a marca de roupa Nude Project, que fan podcast. Suáname. Pois, pues, como cambiou... Tampouco... o sea... Sei que é un podcast, sei que ten unha marca de ropa brutal. Sí, brutal. A verdade que é algo... O que me saliu fai pouco foi o TikTok este de coa ropa así que parece de Motoman. Sí. Esa mola moito. Pois esa iniciativa de Nude Project saliu a raíz da pandemia. E nos queremos te preguntar, cambiou algo en ti a pandemia, a forma de traballar, a forma de todo, ser? Todo. Todo, sí, sí. Foi como unha especie de vuelco, ¿no? O sea, na tua vida. Vamos, para mí foi un cierre dunha etapa e un inicio de outra, como de cada ano, porque a mí as vacacións cámbiame moitísimo. Pero eso como foron unhas vacacións entre comillas moi intensas, para mí cambioume eu son un home moi pausado. Uh-huh. E da pandemia menos, porque o tempo é a clave. Entón, non hai que perdelo. O tempo non hai que perdelo. Entonces, antes o mellor era máis, me enredaba máis para explicar algunha cousa ou para chegar a un punto. Ahora vou moito máis directo que antes porque o tempo apremia, sabes? Uh-huh. Eu creo que ese é o resumen. Máis directo, máis claro, máis pensaba que podía... No, vámonos a facer. En plan, a Kings League, sabes? Podemos meter unha... Sí, dentro. Vamos a probarlo, ¿no? Sí. Pois así. O sea, a tal punto que este ano en cinema cambiamos os vals,
e van meter unha animalada que me dixo aí o amigo Ángel. E por que non facemos tal cual? Porque, por certo, vamos cambiar todo o repertorio, non? Enteiro. Vamos a cambiar... Estades aquí sacando unha pila de información. Sí, a ver, é verdade que sí, pero exclusivo. Por exemplo, chega un momento, chega un momento que ven este home e me di: "No, tens que facer, temos que meter aquí uns vals de tal". Eu: "Como se van chamar? Di o nombre". Vals Bunny. Sabes por onde van os tiros. A outra cosa. Vale, pues nada, si queres pasamos á sección de ping pong. Que vamos a xogar ping pong, demos unha, xogar ping pong así de preguntas rápidas. Podemos poñer a xogar o ping pong os dous ou tres ou catro que non me diga nada. É verdad, el supuestamente foi campeón de dos institutos sendo máis pequeno. Olvídate que se hai un deporte que digo, a ver, igual ven o campeón de España e púleme. Pero hasta ahora, a título así, colegas, familia e tal, a mí non me gaña nada. Por cierto, quero che facer unha pregunta. Se hai alguén por aí que quer retar, adiante. É un xogador de campamento. Por aí no. De sacar así. Quero che facer unha pregunta, que a mí pasa unha cousa, que son zurdo para escribir e por resto son todo diestro. A mí pasa o parecido. Escribo que a izquierda, xogo para el cadreita. A mí aí non. O fútbol cadreita tamén. O sea, tiro o básquet cadreita. Solo escribes ca man esquerda. Sí, de feito miña mãe contame unha anécdota que cando escribí, cando de pequeno empezaba a escribir, collía o bolígrafo ca man izquierda. E me llamaba a rede de Dios de meterme o padreito. E nada. Eu para a izquierda. Tenía má cabeza para aí. A ti pasa o mismo ou son eu raro? A min, pero o meu ten unha explicación. A ver, eu ao nacer nacín co cordón umbilical así. Hostia. Sí. O cuello. Claro, eu nacín e tuve unha semana meningitis. O sea, eu estou aquí de milagro, digamos, non? Sobre todo... O sufrimento dunha nai e dun pai flipando nese momento, ¿no? Porque, sabes, de ir todo ben a de repente pasar o que pasou, claro, miña nai flipando, ¿no? Entón, claro, chegaron e cando empecéi a crecer un pouquiño non movía toda a parte izquierda. Hostia. Non a movía, de aquí pa lá, nin perna, nin man, nin nada. Estalone. Claro. Entonces empezaron a facer rehabilitación comigo. Rehabilitación, e contame sempre a miña nai que a miña avó estaba un día e que a primeira vez que me movín foi cando ela fixo-me así, a mano, ¿no? Bueno, é moi bonito, a máis miña avó xa non está, é unha cousa que sempre falamos, así de vez en cando é moi bonita, ¿no? Claro, no momento en que rehabilitaronme toda esta parte, escribo ca izquierda, disparo o fútbol ca izquierda, pero tiro os dardos ca dereita. O que non fago nada é ca dereita ca perna. Pero tirar o básquet tamén ca dereita é como ping pong, o sea, raqueta ca izquierda. É como, digo, eu creo que igual era diestro, pero son zurdo por obligación do principio, sabes? Como que rehabilitaronme tanto esa parte izquierda que mellor é como, só hai que facer todo con esto, de nada. Pero tes habilidade nas dúas, por exemplo, tirar o no baloncesto. Os bolos, ca dereita. Eu tamén. A mí o baloncesto non é que sea un crack. A mí todos os deportes dáseme medianamente ben. O sea, si compito, digamos, vamos a xogar a tal, sabes? Pero hai que facer uns Jogos Olímpicos. Eu dolle a todo. Eu dolle a todo. Apúntaste. A todo. Ademais son demasiado competitivo. Demasiado. O sea, a nivel competitivo, Jesucristo. Sabes? O sea, unha cousa que non ten sentido. ¿Sabes? O sea, con fútbol dáse que a izquierda. Dice meu pai que non hai un zurdo que xoga o fútbol. Malo, eh? Que todos os zurdos teñen... Bueno, a min contarme fai pouco, estuve presentando o entroido de Arteixo. Sí. Estaba a miña muller tamén. Parece que votamos todo día xuntos. Normal. pero a máis, a título profesional, ela é unha crack no seu. Entón, tamén chamaron, independentemente de min, que non tiña nada que ver, para facer de xurado ali, porque ela fai... O tema textil, ¿no? Pa valorar. E o que estaba de presidente da mesa, parece ser que fai 20 anos, falou con meus pais para ficharme para un equipo de Coruña. Que dices, ó? O sea, tú ahora mismo podrías ser o extremo dereito deportivo... No, eu sería o extremo izquierdo do Vitoria. Sería o sitio de Mandallo, teria eu. Mandallo. No, Mandallo lateral, eh. Por eso. Pero dixen extremo. Bueno, carrilero. Carrilero, que corra. Non, eu era medio. Mandallo é moi bon. Fomolo ver a Riazor. Decíame que era como Guti. O redondo. Das taconazos tamén. Sí, ou é porque che gusta salir de festa. Non era un... Sí, exacto. Algo por aí, bueno, festa non salga moito. Salís sales. Sí, é certo que non era un tipo que tirara increíble,
pero si defendía e repartía. Eso era a miña función. Eu fun central e foi a posición a que penso que peor se adecuaba ás miñas características. De verdade, eh? Eu, a min, non había departamento de recursos humanos, no, para xestionar. Eso era. A ver, sí. Quen quere ser central? Tú, que tes pinta perdillo, veña, pa aí. Yo carajo. A ver, quen quere ser porteiro no patio? Pois eu vou para lá. Eu, onde me metan? Bueno, logo vamos co ping-pong, no? Sí, se queredes. Como ping-pong ese? Son unha serie de... Son poquinhas preguntas, pero moi rápidas. A primeira resposta que se te veña á cabeza. A primeira sería algo que detestas. Tic-tac, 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 tic-tac. Algo que detecto, que detesto é, vamos a decir, a falta de empatía. Vale. Un referente que teñas? Os meus pais. Ole. Ah, quiso quedar ben. Unha meta? Ser feliz. A de todos, ¿no? Yo creo que sí. Lo que pasa es que a maioría da xente non o sabe, que eso é verdaderamente importante. Maior medo? Que lle pase algo aos meus. Programa de televisión no que che gustaría estar? Estar barra presentar, mellor dito. No, espera, vamos a modificar esto. Cal sería o para ti o teu formato que crearas tú e presentaras? Pois a Liga dos Cantantes Extraordinarios, pero máis versión musical. A mí gustaríame estar teño un soño que a nivel artístico en nun momento protagonizar un musical. Entón, se iso é un programa de televisión no que a xente ainda pode interactuar, mellor. Claro, sabes, un pouco concepto de Liga dos Cantantes para entendernos un pouco, para ubicarnos, e ainda por riba son musicais, sabes, como se si faz unha performance de 5, 6, 7 minutos dunha peli. Rollo teatral. Teatral e que sea musical ao mesmo tempo. Que teña música, cancións, e ainda que teña un pouco de teatro, sabes? Están se nos vindo moi boas ideas hoxe, eh? Entre o fantasy e o programa este. Para cando arranquemos a segunda temporada, volvemos a traer a César. A Liga dos Musicais Extraordinarios. A seguinte, contacto máis famoso que teñas na senda do automóvil. Que dice, Shakira. Eu creo que Paco. Sí. Paco sirve para todo. É que Paco é moito. Por último, unha pregunta que nos queres facer. Bueno, mira, Paco, Piñeiro. Sí, es que a verdade que me pilla así un pouco de rebote. Non me dou conta así de máis. Bueno, Paco é suficientemente famoso. Pero... Sí, claro. Eso, unha pregunta que nos queres facer ti a nos. Sobre o que queiras. Tens unha oportunidade. Dispara. Por que vos levades ben? Eu penso que é porque empatizamos muchísimo cos dous. Son dos personas que sabemos poñernos moi ben na piel do outro, sabes? Tanto Luis comigo como eu con Luis. O sea, de feito, nos traballos da universidade somos como zipizape. Sempre os toca xuntos, aunque non queramos. Sí, de rebote. Podo facer outra vez? Podes facer as que queres. Cale o defecto de cada un de vos? Un falando do outro, outro do outro. Eu creo que o seu defecto, calquera persona que coñeza de estar con él íntimamente, sabe que é o seu pesimismo xeral. O sea, se está aquí en... É un caso moi concreto. Porque se está aquí en Coruña, dice, teño ganas de marchar para Lugo. Se está en Lugo, estou falando con él, a ver se veño ya a Coruña, que non teño nada que facer. Así, con todo. Pero bueno, é algo normal tamén. Algo uno que traballa eso, Diego. Sí, é algo que se pode traballar. Porque ao final... Pero é malo eso, botar de menos... Porque tamén... Tamén axuda no tema da ambición, tamén. Claro. Rollo morriñento ou rollo... Non estar conforme con nada. Rollo de inconformismo, de decir, teño que seguir, a seguir. Pero botar botar de menos a algo. Non é botar de menos Lugo. O sea, é máis no tema general de decir... Sei que podo facer máis, sei que podo dar máis. E eso é unha cousa que... É mala, pero a veces é boa, porque teño teño unha ambición moi grande. Basicamente, todo canalizado no seu punto é bo. Sí. Eso é bo. Os extremos nunca son bos. No. Nunca. E o maior defecto de Luis, pois eu diría que é moi alto. É que... Aquí vas a decir o seu peinado. No, porque... Tenho que cortarlo, xa, Dixo un día, vou me rapar ao cero. E o tío vai e mandame unha foto, vamos a poñer, mira. No. Sí. No. Tres, esa foto dos, no vai aparecer. Uno... Por mirai, aquí o vedes. Vedes como saliu? Tanto tempo non vai estar. No, sí. vai estar. O tío coño entrou no Instagram e sacou unha foto calvo e mandou-a. Estaba con miña mãe e dixo-me Luis, e dixo-me miña mãe: "Dios, mira como está Luis."
Dios mío, como está Luis. Era, mamá, é un filtro. No, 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 no. No, no, eu ao principio creímo. Sí, sí, eu creímo. Sí, era un filtro de está moi ben, o tipo, sí. O filtro ese, mira. Pero que feito... Pero que deñe ben. Boa, é como lito, lito, tarde ou temprano tiraremos por aí. É lito da panorama pero con perilla. Ah, bueno, claro. O sea, lito da panorama cando empezou. Sí. Con coleta. Con a coletinha aquí atrás. Pero, pues, a ver, o defecto de Luis é que ahora mismo... Es que non hai ningún. No, xa é perfecto. As zapatillas. A mí quieren todos. Zapatillas de persoa de 100 anos. Sí, as zapatillas. Ou tamén que é moi alto e me saca 5 cabezas e ao lado dele non luzco nada. Claro, digo... Non luces. No, faz sombra. Digo, me cago en Dior, chavalese. No, ahora, en serio, pois... É que con Luis, non sei, non sabría dicirche ningún defecto porque a verdade é que é unha persona que ahora dirá todo, guai, que está ao lado dele, estás quedando ben. No, pero é verdade, o sea, eu le paso el billete. Sí. Por cierto, no me borres a... Porque ahora el tipo es capaz de salir de aquí, coger un móvil y borrar una foto de WhatsApp, no puedes descargarla para la foto. No, pero... No lo tenía pensado, pero lo haré. Es una persona que me encanta. Sabe, de feito, o cuatri pasado tuvimos un trabajo de ficción, que fuimos un grupo de varias personas, yo quise ir con él desde el principio. Bueno, ficción e todos os traballos. En periodismo, de feito, que foi unha asignatura que tuvamos o cuatri pasado, que si, eu penso que se non chega a ser por ter esa asignatura, hoxe mesmo non estaríamos aquí. Porque abriu-nos un camiño que non tiñamos ni idea. Sí, un profesor moi bo. Gostaríame profundizar en eso, porque ainda non me acordo por qué vou dicir isto, pero sí, por moitas veces cando un está estudiando, está desubicadísimo. Sí. Non sabe onde se move, ni de que maneira, ni pa qué. Isto pa que o facemos, non? É certo que hai profesores que moitas veces non se enteran de como son os alumnos, porque iso é unha cousa que eu botei de menos cando estaba, levábame xeneral con todos, e moitos deles paranme ahora, pero a gran maioría non me apoiaban no meu. Exactamente. Quero dicir, non eran capaces de velo. Non digo que tuveran que serlo, pero era como, bueno, este está facendo música e tal, vais a dar unha hostia. Sí. Non é como que imagino que pensaban eso, non? Pero había algúns moi claros que me decían, ti de maior vas estar en Ibiza como pocholo. Había un que me decía eso. Sí. Así, bueno, a ver, a mí gustame isto, sabes? Vamos a decir que todas estas cousas que se fan hai que buscarlle o por que non, o donde vou a aplicarlo eu, porque moitas veces a xente fai as cousas porque me dixo o profesor que me fixera. Pero vamos a ver, hai que facer unha tarefa que é ecualizar este audio que estás gravando no tal. Vale, pois vamos a ecualizala porque me vai valer a min para algo que me gusta. Pode ser cando sexes posible alcalde do teu pueblo, cando sexes fagas un bar de churrasco e tens que facer un rollo para a radio, sabes? Cando tens que facer o aínda que sea para o cumpleaños da tua filla, vas facer un audio porque vas a dicir unhas palabras moi bonitas con 4 fotos, pa o que sea, porque senón non te motivas con nada. Te empezas a facer cousas e, bueno, isto porque me dixeron, entón perdiche un tren. Agora dixemo ao profesor que sacáramos 4 fotos aos paxaros. A mí os paxaros non me gustan. Pero ao mellor sacas unha foto un paxaro, pero mañan vas de, dentro de 10 anos, vas de vacacións cos teus amigos e vas a ver o Madrid. E se esperas sacar a foto do paxaro, sacaba a foto que tiñan Ronaldo ou a outro que estaba ali. Sí, exacto. O sea, tratar de focalizar que estou facendo e ao mesmo tempo pa que me vai a valer a mí, pa as miñas cousas. Porque esa é a única maneira de encontrar o traballo que che gusta facer. O traballo, traballo. Pero hai que traballar, senón... Sí, pero tamén é algo moi complexo de aplicar, porque ti metes unha carreira pensando unha cousa, logo é outra, e empezas nun bucle de isto non era o que quería eu... É máis a nosa carreira que... A nosa carreira basase en tocar paus. Cada asignatura é tocar un pau. Pero é para decir, pues mira, isto pode ir, isto pode ir... Pero logo ten que ir o teu interés de profundizar. Claro, claro. Es que o problema é eso que dicías antes de... Na nosa generación, huimos hacia adiante. O sea, non queres sufrir con nada, estás acostumbrado a conseguir o que queres no momento que queres. Exactamente. Es un, iba a decir, un puto error. Tío. É un error moi grande. Sí. A min pásame, non digo que eu non... A min pásame, digo, isto non me gusta, pues mira, hai veces que tens que comelo, gestionalo, e despois xa o cagas, sí, digamos. Claro, pero non podes, non, pues isto o fago e tal, e te quedas con, e deixes o marrón aos compañeiros, que se arreglen e tal. Error. Porque eso, se o faz un compañero, mañá vas a facer un fillo, a un irmán, a un pai, ou un xefe, ou un empleado, ou un compañero do fútbol, cando estás de central os dous, pois mira, vas tía polo tipo que corre que te cagas.
O mellor é que... hai que axudar... Axudar que... a defender de outra maneira, sabes? Ao final é eso. Esa é a mentalidade dende o meu punto de vista. E sobre todo salindo da zona de confort, que é como máis aprende. Si vives nunha zona de confort que permanente... Hai unha frase de Will Smith que non me acordo moi ben como iba, porque nunca me acordo de nada, pero me acordo de todo. Okay. Pero Will Smith, actor, ou... Tú sabes quen é Will, Van últimamente... En Twitch, un tipo que se parece moito a Will Smith, que fai charlas futboleras. Non o conoces? Ya, no, lo descubrirás. Ya, xa verás, cando acabes, cando acabes o podcast, míralo. Pero a mí gustou unha frase que dixo unha vez, que todo increíble da vida está xusto despois da línea que te separa do helicóptero a lanzarte. É verdad. Entonces, quedas aí na línea porque estás na zona de confort, e claro, estás amarrado por alguén que te está apoyando, e xusto non saltaxes por medo a non sabes nin a que. No claro. Momento que saltas, como persona acabas de dar un paso, ou dous, ou dependendo da persona, 20. Sabes, é eso. Eu, para decir, mira como son, que se presento, non sei que, eu non fun capaz na miña comunión de leer un texto coa vergüenza que tiña. Xa. E mira, ahora digo, pero se é parvo, sabes? Pero eso non é malo, o sea, é un avance. É, sí. No, pero, o sea, non te digo que non recorde cada día que salgo a un sitio e digo, mira como facía. Pero coller aquelo non como unha vergoña, é como algo positivo, é algo que dices, pois mira, eu como persona digo un paso, punto. O sea, meu pai conta mil veces que salía ao parque a primeira vez que fun e non era capaz de ir aos xuntos colegas e escondíame detrás. E agora son eu o que fai as pandillas. Sabes? Eso, ao final, buscarse, encontrarse eu mismo e sobre todo disfrutar e ser feliz. Porque a xente non sabe o que é ser feliz, porque non pasa desa liña que dixeron que había que ir hasta ali porque van todos. Mellor onde van todos, están todos equivocados. Sí, pero é difícil quitarse o todo nublado que tes, aparte con pouca perspectiva que temos nós. É posible, pero pregunta. Porque moitas veces a xente non pregunta, tío. A veces, bueno, non lle vou preguntar por molestar, ou por non sei que, ou por dicho non sei cando, me dá vergüenza. Mira, ti falas que a xente, hai xente que é receptiva. Se non é receptiva, xe non lle volves a preguntar a esa persona. Claro. Pregúntale a outra. Non cerras a porta porque non todo... O sea, unha persona que che cerra unha porta ou que che parta a cara, digamos, verbalmente porque non lle apetece, porque ten un mal día, non che ten por que cerrar todas as seguintes portas. Xa. Imagínate, un exalumno que estuvera na vosa posición ou que está no ano seguinte. O sea, habrá dos 100 que entraron como vos ou dos non sei cantos odes, pues, habrá un 50% ou menos que seguir o segundo ano, non? Sí. Pois dos que siguen, deses... Un 1% é a persona coa que tens que falar. O mellor, primeiro non, segundo tampouco, pero terceiro. Porque se o facedes vos, despois deberíades vos facelo cos seguintes. Claro. Porque así é como se crece. Como se crece en xeral unha población, un grupo. Eu entrei en cinema, eu entrei na tele, eu entrei tal, e sempre tratei de buscar, ou eles me abriron as portas, un sí e outros menos. Claro. Non digo que non o cerrar, pero no caso de Piñeiro mesmo, que falamos de Paco tamén, pois de Piñeiro, sempre que fun ao seu programa, pois sempre os tratou con moito cariño, podía haber dito, mira, pois eu sou un presentador aquí e tal, pois sempre, oi, pois, Xirmán Romero, con todo se aprecia, entón, ao final, é un punto onde apoiar, sabes que vas ir a ese sitio e vas estar ben, é porque alguén, é certo que nos fomos ali a falar con él, e caeu. Alo vai! Vamos logo con máis ou menos, que é un xogo que temos aquí preparado para poñerte a prueba as túas habilidades de traballador de Google. Como ves? Tens que adivinar que ten máis búsquedas nun mes. Bizarrap ou Sergio Ramos? Búsquedas. Búsquedas mensual. Estamos falando de hoxe, non? Nun mes. A nivel mensual. En xeral. Sí. Sí, hoxe en día nun mes. Eu creo, hoxe en día nun mes é Bizarrap. Bizarrap ou Sergio Ramos? Sí. Bizarrap ten 21.000, 21.000, E aquí isto está actualizado a junio de 2021. 21. Entonces non é a día de hoxe. Ah, amigo. Entonces Sergio Ramos. Sergio Ramos. Correcto. 264. Seguinte, Sergio Ramos ou Maluma. 2021. Sí. Maluma. Maluma. Oh. Pero espera. Dos oportunidades. Temos unha oportunidade. O sea, como din. Sí. O sea, xa morro. Sí, para. Ofrecémosche unha cousa. Podes ter un segundo intento borrando este primeiro. Vale, o sea, vale. Tes un récord de dous acertos, non? Sí. Vale, dous vale, un acerto. Vale, porque non sabía que morría xa. Sí. Vale. Seguinte. Compartir piso ou Domino's Pizza? Compartir piso ou Domino's Pizza? Wow, que fuerte. E compartir piso, quanto ten? 9.800. E o Domino's Pizza que aparece é unha foto do Domino's Pizza de Ourense. Que impresionante.
Está hablado para que zapatillas. Tú. Ah, chaval, qué estás. Tú pensa, ¿cuántos estudiantes buscan de compartir piso? ¿O cuánta gente puede pedir? No, no, la misma pregunta. ¿Cuántos estudiantes pueden pedir un Domino's Pizza? ¿Cuántos estudiantes que comparten piso pueden pedir un Domino's Pizza? Cuidado, no sé, a ver, tú. Voy a fallar, pero creo que Domino's Pizza, no sé. Sí. Bien. Medio millón. Medio millón mensual. Medio millón. Medio millón mensual. Domino's Pizza o apendicitis. A ver, esto yo diría que está bastante claro, ¿eh? No quiero influir, te decía César. Pero pienso que está bastante Domino's claro. Domino's Pizza, no sé. No. A ver. Ah, sí, claro, joder. Apendicitis, correcto. Apendicitis ten 40.000, que non supongo. Uy, esta está ben. Apendicitis ou Wismichu. En 2021. Que foi cando reventou unha taza na resistencia, creo. Sí. Sí. Wismichu, yo que sé. Uy. Sí, por todo. Por 10.000, levas 3 acertos, ¿eh? Wismichu o Juventus, o equipo de fútbol. Wismichu o Juventus. Aí non foi Cristiano Ronaldo ese ano palí. No, foi no 19, ¿no? Ah, no, foi moito antes. El 18. Eu creo que bueno, a Juve, ¿no? El Juventus, vamos, era el Juventus. Sí. Bien, César, vas de 300.000 casi. 200.000. 300.000. 300.000. Y ahora, para, déjame decirle a mí que está mola. O sea, a Juventus o el hormiguero. Buah, está complicado, ¿eh? Yo sé que está, cuidado, ¿eh? Pero a ver, yo creo que Juventus, ¿no? Sí, yo creo que tiro por ahí, ¿eh? Sí. Muy bien, César, 5 acertos, ¿eh? 114.000. Uy, el hormiguero crema pastelera. Hostia, cuidado. A ver, no creo que haya mucha gente que busque hacer una crema pastelera. Sí, mucha gente que cocina, ¿eh? Yo creo que el hormiguero. Sí, yo pienso que también, ¿eh? Sí. 56.000, 6 acertos. Pues ainda ten bastante esa crema pastelera, ¿eh? Sí. ¿Crema pastelera o Ander Cortés? ¿Sabe? Ander Cortés es un amigo de Ibai. Un streamer. El 2021. Es que é o rollo, que é en 2021. Como era o outro? Crema pastelera, 56.000. El amigo de Ibai. ¡Noooo! 6 acertos, 4.300. Bueno, 6 acertos tamén. Vamos a dar un aplauso. Estuvo ben. Bueno, pues hasta aquí chegamos. Un placer. Hasta aquí o primeiro episodio de Ciepatillas. Moitas gracias, César, por vir. Espero que... Que aparte, por si non vos sabedes, xa non é que viñera o primeiro episodio, sino que tamén fui unha persona que estuvo axudándonos a moldear o formato. Sí. Todo lo que podáis, estamos aquí. Ya sabéis que todo el equipo que está alrededor noso, vamos, pues estar axudando, sobre todo na parte técnica, que a xente non a sole ver. É importante, aunque sean conceptos, está sí. Importante tal, pero o máis importante é que, bueno, eu vos animo a que non sea solo un, nin dous, nin tres, sino que o manteñades no tempo e que crezca, e que cando volve, pues que isto se xa o que ten que ser. Pa temporada que me envolves, ¿eh? Quizá falar de cinema 2024. Cando quera, no, seguramente na temporada, o sea, na próxima vez falaremos moito, moito, moito solo de César Romero. Perfecto. Que deixa aí. Ah. Pausa. Vale, logo, pois nada. Luis, rematou. Primeiro episodio terminado. Vémonos dentro de dúas semaniñas no podcast número 2 de Zapatillas, esta aventura que arranca hoxe. Nada, facemos unha despedida ou... Nada, eu diría de rematarlo así xa. Sí, de feito facemos 3, 2, 1... Adiós.